O presidente da Plataforma pola Defensa do Transporte Público do Carballiño reuniuse esta mañá co delegado territorial da Xunta en Ourense, Gabriel Alén. A Plataforma pola Defensa do Transporte Público no Carballiño decidiu retomar a súa actividade logo de varias semanas parados, como así o anunciaron a través das súas redes sociais. A causa foi a situación de crise sanitaria pola que está a pasar o Carballiño e que agora remonta reducindo cifras cada día. Bueno, pois en primeiro lugar, gustaríame mandar un mensaxe de moito ánimo, moita forza aos veciños e veciñas do Carballiño, aqueles que pasaron pola enfermidade do COVID-19, aqueles que vinonse afectados pola crise do COVID-19. Moita forza ao comercio carballiñés, moita forza á hostelería do Carballiño, en definitiva, moita forza a todos, porque esta crise non deixa títeres sin cabeza, ao final, pois, temos que facer esforzo entre todos e seguro que virán tempos mellores. A plataforma decidiu no mes de setembro cesar a súa actividade, parar debido á pandemia que asolou o Carballiño, pero a medida que pasa o tempo, pois parece que se non facemos nada, a situación con respecto ao transporte non vai mellorar nunca. Entón decidimos reactivar a actividade. Para retomar a súa actividade fixeron hoxe cunha reunión en Ourense co delegado territorial da Xunta de Galicia, Gabriel Alén. Nesta xuntanza, o presidente Ramiro Bello quiso trasladarlle a problemática actual do transporte na comarca. Puxeron 3 puntos en riba da mesa. Con 3 puntos na mesa. Primeiro, o permiso para a pancarta na estación de bus, é dicir, queremos concretar a pancarta, por colocar a pancarta tanto no municipal de Espiñedo, como na estación de bus, na estación de tren, e tamén no Concello de Carballiño. Pedimos este permiso, non se nos deu oficialmente, pero bueno, deusenos o ok non oficial para colocala. Entón, pois, colocaremos esta pancarta seguramente a semana que ven, pois nos 4 puntos que nos interesan, para demostrar que isto é de todos e demostrar que hai que facer forza, porque se non facemos forza, quedamos en nada. Outro punto da mesa foi a intermodal. Esa intermodal de Carballiño, pois, pedimos información sobre cal é o plan que ten a Xunta e ao final si, chegamos a conclusión de que se unimos as forzas vanse a multiplicar os recursos e creo que iso sempre vai ser positivo para o Carballiño. O terceiro punto que estaba en riba da mesa pois era o plan de mobilidade da Xunta de Galicia 2019 e tamén, bueno, chegamos a conclusión de que os criterios eran un pouco escasos e que, bueno, non era un plan, os criterios eran un pouco pobres. Púxose moitas cousas en riba da mesa, tamén a posibilidade de crear un taxi compartido, bueno, cando se supera a situación do COVID-19, ahora mesmo sería complicado, pero un taxi compartido que permita aos veciños conectar, é dicir, que se os veciños de Arcos teñen que ir ao Carballiño a coller o tren, pois conectar mediante un taxi compartido ese servizo, senón de nada vale que sí, que exista ese tren, se non poden os veciños dos povos, os veciños das aldeas, non poden chegar á estación a coller ese tren ou ese bus. O delegado territorial salientou o compromiso do Goberno galego coa mellora constante dos servizos do transporte público no Concello do Carballiño e a súa contorna. E lembroulle o presidente da plataforma que as novas concesións de autobuses previstas no Plan de Transporte Público de Galicia incorporaron as solicitudes trasladadas polos municipios da comarca, ampliando a cobertura xeográfica do transporte público e mellorando as conexións tanto con Santiago como con Ourense.